O Goberno de Vilagarcía volveu a facer balance da situación da localidade durante o tempo de confinamento. Entre os puntos máis importantes destacan os 959 casos atendidos polos servizos sociais e o máis de 1.300.000 euros pagados a provedores para inxectar liquidez na vila. Na comparecencia, o alcalde tamén anunciou as novas medidas a adoptar, como por exemplo a adquisición de 12.000 máscaras para repartir entre os colectivos máis vulnerables. Para aquelas persoas que hayan pasado COVID, para aquelas persoas que hayan estado en contacto con alguén que haya pasado pola enfermidade, para os nosos maiores e para aquelas persoas que teñan patoloxías previas. Dende Rabella optan por repartir máscaras de varios usos, segundo o alcalde buscando a eficiencia dos recursos municipais en lugar de facer publicidade. Estas mascarillas que se van a mercar son as FFP2, que non son dun só uso, porque nós non queremos con 20, pois suministrar mascarillas que solamente valgan para un día, para un só uso, porque despois a realidade é que vamos a todos os días estar suministrando mascarillas non é posible, así que partimos deses dous criterios. O que recomendan as autoridades sanitarias é que realmente esas mascarillas valgan para varios días. O Concello advirte que todas as medidas as tomará tendo en conta as autoridades competentes, como é o caso da próxima saída dos nenos ás rúas. Hai unhas condicións moi claras marcadas polo Goberno do Estado de como ten que facerse esas saídas dos nenos. O tempo que que poden sair, a que distancia poden sair, con quen teñen que sair, o número máximo de nenos e nenas que poden ir con cada proxenitor, e os espacios aos que teñen que seguir estando pechados. O Goberno de Vilagarcía tamén estuda as medidas a adoptar para recuperar a economía unha vez recuperados da crise sanitaria. Dende Rabella lanzarán unha liña de axudas para as pequenas e medianas empresas. Para incentivar as vendas, estudan a creación de bonos compra. Dunha serie de bonos compra subvencionados polo Concello de Vilagarcía e que se poderán canxear nos establecementos de Vilagarcía. A finalidade disto é, por un lado, inyectar cartos na nosa economía local e, por outro lado, fomentar a compra no noso, no da casa, que nestes momentos nos necesitan máis que nunca. Nos últimos días o Concello anunciou a cancelación de eventos culturais como as festas de Santa Rita ou o Clas Clas. Por elo, o Goberno local tamén vai traballar na recuperación cultural da vila. Un dos primeiros pasos é celebrar os mallos dunha maneira diferente, a través da internet. Os nenos enviarán debuxos ao Concello e serán agasallados cun roscón.